con máis problemas dos inicialmente previstos debido fundamentalmente a un sobrecuste no proxecto, razón pola que obrigou a corporación a ter que realizar un novo concurso de licitación para a realización do futuro auditorio. A corporación ribeirense debaterá este próximo luns a súa adxudicación definitiva. Segundo explicou o alcalde Manuel Ruiz, a oferta mellor valorada ascende a 3,9 millóns de euros e foi presentada pola UTE de Empresas formada por Xestión Ambiental de Contratas e Praces, Servicios e Obras. En su momento o Pleno aprobou un gasto máximo municipal de 4.200.000, dos cuales prácticamente a súa inmensa maioría son con fondos alleos. En este momento a proposta de adxudicación a empresa ou a UTE entre Prace e Xestión Ambiental pois ronda os 3.900.000, con cal hai unha rebaixa sustancial, un plazo de execución de 15 meses, co cual estamos falando que no verán que ven debía ser unha realidade este auditorio. Segundo o rexedor, que agarda que o resto de grupos apoien a proposta do equipo de goberno, o novo auditorio converterase, unha vez realizado, nun centro xerador de actividade, situándose dentro dos auditorios de gran formato que existen en Galicia. Teremos unha nova infraestructura vanguardista que eu creo que roza a excelencia, que en moi poucos sitios de Galicia pois se pode dar unha infraestructura cultural tan importante e creo que Ribeira o merece, non? Moitas veces a xente mira por outros problemas, pero ao final un ten que ir resolvendo problemas en todos os ámbitos, no educativo, no cultural, e non só dar luz e saneamentos, cousa que é o que facemos maioritariamente, non?